Os concellos do Salnés comezaron a campaña de vacinación fronte a COVID-19 para as persoas maiores de 80 anos. Os centros médicos encargados de administrar as doses atenderán a 100 persoas por día durante as vindeiras semanas. A primeira xornada transcorreu sin incidencias. Bueno, está sendo moi áxil, os pacientes veñen, se acomodan naquel sillón e veñen preparaditos xa con roupa cómoda para vacinar, non se está levando nada, 2 minutitos por paciente ou así, máis ou menos. Unha vez vacinados, os pacientes deberán agardar 15 minutos para asegurar que a vacina non causa ningún problema. As enfermeiras sinalan que a vacina non debería causar ningún tipo de reacción. Podería haber algún tipo de problema, pero como calquera vacuna, por eso os facemos esperar aquí. Despois hai algúns excipientes moi concretos que veñen recollidos no protocolo de vacinación, pero, bueno, en xeral as vacunas ou as alerxias que presentan son, pois, por exemplo, penicilina ou antibióticos que as deixamos reflexadas, pero non interfiren na vacunación. Vendo o riesgo-beneficio, pois é conveniente que se vacunen. As propias enfermeiras asegúranse de que as doses sexan administradas en perfectas condicións. Temos que ver a temperatura a que chegan a asegurarnos de que estén entre 2 e 8 grados, que iso xa o facemos na recepción, e se todo está en orde, que nunca tivemos ningún problema, sempre viñeron ben, pois metémoslas na neveira e xa imos pouquiño a pouco reconstituindo. Os pacientes celebraron o primeiro paso cara á inmunidade, pero son conscientes que aínda teñen que continuar mantendo as precaucións. Non lo esperaba tan pronto, la verdad. Non lo esperaba que isto avanzase tanto, pues lo celebro. Nada, seguir cuidándome y llevando las reglas como mandan. Ben, gracias a Dios. E como foi a vacuna? Foi lixeira. Pois máis tranquilo, porque como estou operado a corazón aberto, pois andaba un escapado. Pero, no obstante, hai que ter precaución tamén antes de andar por aí desaltando. A primeira dose da vacina continuará administrándose aos maiores de 80 anos durante os vindeiros días. A continuación terán que agardar 21 días para recibir a segunda e última dose. Dende o centro médico poñeránse en contacto cos pacientes para informarlles da cita uns días de antelación.